O principio non o interpretaba como control. Todo tempo para estar xuntos era pouco. Foi no facendo dun xeito tan sutil que cando me din conta estaba illada. Estorbaballe toda a miña xente, chegou a tater celos do meu fillo. Era algo obsesivo. Non me lembro de cal foi a primeira malleira. Foron tantas e tan seguidas. Marta Rodríguez, a autora de esas verbas, acompáñanos esta noite no plato de informativos de TV Televisión. Moi boa noite, Marta. Muitísimas grazas por estar hoxe aquí, un gesto valente como foi eh pois prestar eh a túa historia, as páxinas da Bodega de Galicia, compartilas hoxe tamén aquí con nós. Esa historia eh que deu tamén os seus froitos positivos en forma de asociación hai algo máis de un ano, eh chamase Si sí, hai Saída está en Lugo cidade e dende esa asociación axudas a outras mulleres que pasaron ou que pasan un calvario como que ti sofriches. Marta. efectivamente, sí. si. Sí, efectivamente, eh, eu sempre digo que bueno, de unha situación tan tremenda e tan dolorosa como evidentemente foi, sacamos algo positivo, que a criatura, digamos, que nace, pois pues, hai un ano que xe xa saída. Xa xe xa saída, eu sempre o digo, non nace mal é que de cara ao público, si, sí, non nace ese día do mes de marzo de 2014, non, nace a noite que eu capo dunha morte certa. Esa noite ti ben claro que na medida do que eu puidese, ninguna muller iba a sentir a súa edade a indefensión e a sentirse tan desprotexida como eu me sentí naquel momento. Hai xa moitos anos daquele episodio, sí. creo que alrededor de 20, Sí, máis ou menos, Marta, quizá algún máis. Pero imagino que algo así nunca se esquece. Xa máis, xa máis. Eh, non é solamente que non nos quezas, eh, dai que eu sempre incida en na importancia de, de sair desa situación, senón que a túa vida irremediablemente vai a quedar marcada para sempre. Dun ou doutro xeito, sempre a túa vida vai estar condicionada por, por algo tan tremendo como a violencia de xénero. Uh -huh. Marta, con cada caso que atendedes na vosa asociación, revives de alguna maneira a túa propia historia? Mm, inevitablemente sí. Sí, pero bueno, aprendes a manexalo dun xeito positivo. Aprendes a, ou tratas polo menos de transmitirlle a esas mulleres Que efectivamente non están vivindo nada extraño Non se teñen por que sentir avergonzadas Non teñen por que sentirse culpables E non sei, como consolador, dices Non te preocupes, eu pasei polo mesmo que a ti Se o puiden, ti vas a poder tamén E ademais vamos a estar contigo para que saias que en definitiva é do que se trata. Uh -huh. De que forma axudades as mulleres, dandolle ese apoio psicolóxico, algo máis aló dese de apoio psicolóxico, Marta? Sí, mm, non so que detectamos, e eh, bueno, de feito, cada día que pasa vamos detectando máis necesidades a medida que van chegando mulleres. Eh, nos entendíamos que, bueno, efectivamente existen colectivos, mm, de, mm, traballan un xito divulgativo, dan formación, talleres, que evidentemente é algo moi positivo, Pero eu plantexábame, cando pensei en formarse xa e todo iso está moi ben. Pero realmente, que lle solucionamos a hora de que unha muller está aterrorizada? A hora de que unha muller pues, pois, ten o seu agresora por reando a porta, Quede escapar dese inferno e non ten a donde acudir. Vamos a empezar polo prioritario. Hai que darlles pues, pois, unha asistencia legal, hai que darlles unha asistencia psicolóxica. Necesitan moita forza moral a hora de enfrentarse a unha denuncia, a hora de enfrentarse a un xuicio moitas veces simplemente para que estes con elas, para que lles digas tranquila. Non pasa nada, vou estar contigo, e falar simplemente. Acompañalas nese duro camiño. E por outra banda, hai que ter en conta que moitas, a imensa malloría delas, non dispoñen de medios económicos para acceder a un letrado, para acceder a un psicólogo, algo vital. Uh -huh. E aí é le tratamos de cubrir esas parcelas. Entendo que se existen asociacións como a Bosa, si hai saída, e porque os medios públicos, os recursos públicos para a atención das víctimas, en prevención, etc., etc., non son suficientes. É obvio que non. É obvio que non. E independentemente xa de, bueno, de de que as acollan mellor ou peor, de que a atención recibida sexa mellor ou peor, eh, son procesos moi dilatados. Non nos paramos a pensar moitas veces que unha muller cando decide sair dese inferno, a maioría das veces vai cunha unha man diante e outra detrás, como adoitamos dicir, é eh? dicir, deixo a miña casa, porque non esquezamos que normalmente é a víctima a que ten que romper ca súa casa, co seu entorno, mesmo abandonar o seu traballo moitas veces, porque a súa seguridade así o fai así o require, vamos. Entón, encontrámonos que estas mulleres saen que lles falta o básico. moita veces non teñen onde vivir, non teñen como pagar unha fatura da luz, non teñen como vestir os, os seus fillos. Entón, realmente, dices, bueno, non se poden permitir o luxo de agardar meses por unha axuda que nunca chega, non se poden permitir esperar meses por un risga, eso requiere solución, xa, que pasa ante esa situación? Que moitas delas por desgracia, eh, algo que é tremendo e eh, moi doloroso o tan polo mal menor, e cando digo mal menor, mmm, de verdad, danme arrepios, porque o mal menor para elas é volver cos seu agresor uh -huh. Sei que é doloroso, obviamente, volver a vista atrás, Marta, para recordar o teu caso. Eh, dicíamos, hai máis de 20 anos, eh, sí. o teu relato é estremecedor, porque contas bueno, moitísimos detalles uh -huh. non, de como ao principio ese control que, que esa parella tú exercía sobre ti casi era invisible, pero que se foi como incrementando, encrexendo sí. pouco a pouco, ata que te sentiches completamente illada. Uh -huh. O método, pois, pues, se empeza dun xeito, vamos, eu sempre digo que estes homes son auténticos encantadores de serpes Encantadores de serpes, pero consumados eh, Eu viña dunha relación anterior, como ben digo, estivera casada antes, eh, unha ruptura normal Casámonos moi novos, a relación non funcionou, estamos por separarnos, punto Ao cabo de seis anos, coñezo a este individuo Eh, bueno, son moi listos todo o que ti pensabas ou botabas de menos na túa anterior parella, el vai xo poñer por diante. Pouco tempo que estaba contigo, a atención que te dedicaba, a atención a teu fillo, en, son auténticos expertos en perfeccionar esas, digamos, artes. Non te das conta ao principio de que te están hallando, para nada. Todo é amor, quereme tanto, todo o tempo é pouco para estar xuntos, eh, estamos a gusto xuntos, para que precisamos estar con ninguén, e un bo día daste conta que, que xa non te tratas con ninguén xa non tes amigos, non estás ca túa familia, porque casualmente resulta que todo o mundo está en contra de esa relación. E a partir de aí, comenzamos co control obsesivo. Cal que persoa que te saúda, como te vistes, a donde vas, por que tardache... Bueno, dis que chegou a ter ciumes do teu propio fillo. Totalmente, totalmente. Ese cariño que lle demostraba ao principio, que, bueno, adoraba o cativo, de un día para outro, de súpeto, era o seu maior enemigo. Roubaba de tempo para estar comigo. Non necesariamente eran ciúmes dun home, unha amiga simplemente. Se si nunha conversación, no que fose, eu lle dedicaba atención a unha amiga, xa lle estaba roubando el. E, bueno, foi máis ou menos solapando estas condutas ata que conseguiu que vivísimos xuntos. Aí xa pois, foi o inferno total e absoluto. Deste De comportamento que te estou comentando, as agresións físicas, me dio un treito ínfimo, ínfimo. Agresións que, bueno, como digo, foron continuadas e dis que o teu fillo precisamente foi que en... pois, salvou a tua vida eh, pois, sí, de algún xeito, sí Eu, a miña prioridade Obviamente, falamos dun neno que tiña en aquel momento Pois, entre, en torno a seis, sete anos A miña prioridade, obviamente, era que meu fillo non se enterase Eu non quería por nada do mundo eh, Que vivise esa situación Ocultarlle na medida do posible Que pasa? Pois, unha noite agresión foi máis brutal Do habitual Non che sei dicir por qué. Pois seguramente sería por unha tontería, unha cousa descolocada, calquera cousa. Ese día non puiden evitar que o pequeno se enterase. Ou sea, el chegou, comezou a agredirme, como digo na entrevista, pois tirou no chan, pateoume, pasoume por riba, sempre con moito cuidado, eso sí, nunca, nunca tiven un golpe na cara, por exemplo. Nunca me verías un brazo con un moratón ou con un golpe. Son expertos en dar donde non te vayan a ver. Esa noite, por desgraza, pues, non puden evitar que meu fillo se, se enterase. Afortunadamente, está, Afortunadamente, bueno, digo desgraciadamente para él, porque a situación, como te podes imaginar, pues, claro. foi tremenda, non? Entón, o cativo, pues, saiu correndo, eh, tratando de, de de min, meteu-se polo medio, non lle toques a miña nai, e nese momento eu vin que él facía algo que non lle había visto facer nunca, que foi facer o amago de, de, de darlle a meu fillo. Eh, eu penso que foi a única vez na miña vida que houbera sido quen de matar, nese momento sinceramente, se lle toca a meu fillo, teño claro que o levo por diante, vamos. O que pasa é que, bueno, foi un segundo. O ver a meu fillo non lle toques a miña nai, eu fui un consciente nese momento que se eu facía calquer amago de revolverme, de, de defenderme, non o íamos contar un dos dous. Entón... Chega o momento da denuncia que marca un antes e un despois Totalmente. na túa vida? Sí, sí, evidentemente que sí. E un novo camiño que o de aparte de, de fundar, digamos, empezar unha nova vida, uh -huh. sentirte protegida. Dís que se a día de hoxe, contas ne, nesta entrevista, sí. eh, esa persoa, ese individuo, como é chamas, dá contigo as oas, posiblemente as súas intencións sexan sí. as mesmas. Eu teño clarísimo, vamos. É algo que teño asumido dentro do primeiro día que se foi da miña casa. Vives con medo? Eh, sí, en certo modo sí, pero bueno, digamos que aprendes a asumilo, o sea, negome a que me condiciona a vida, non pode ser. Eh, mira, non hai moito un bo amigo mío, hai un, hai un, un, un somente unos días, no transcurso dunha conversación, co medo é un mal conselleiro, é certo, medo bloqueate, non podo vivir condicionada por eso. Son conscientes do que hai, son consciente. e non che nego que, bueno, hai días, pois, pues, a que entras no portal da tua casa de noite, determinado ruido, determinado tal, que non podes evitar que se che pase pola cabeza, pero, insisto, procurei aprender a convivir con isto. Con Sei que algo que pode pasar, como mañá me pode atropellar un coche ou podo caer na rúa. É algo que está aí. E se está de que pase, pois pues non o vou poder evitar de ningún xeito, iso é evidente. Uh -huh. Entón non podo vivir con esa ameaza continuamente na cabeza, porque senón non viviría. Denúnciase máis, agora que hai 20 anos, sí. Marta, din que a razón de 14 denuncias diarias no caso de Galicia, uh -huh. aproximadamente, Non sei quelles dirías a todas esas mulleres, a todas esas persoas víctimas da violencia de xénero uh -huh. que, que todavía non se atreven a, a dar ese paso. Eh, para empezar, mira, eu máis que a víctima, o primero que elles diría é o entorno da víctima. Eh, eh, digo isto polo seguinte, moitas veces o entorno da, desa de muller é coñecedor do que está a suceder, sabe que esa muller está pasando mal ou polo menos sospeitan que hai un maltrato. Uh -huh. Entón son os primeiros que teñen que darlle ese impulso, ese empurronciño para que se decida a dar o que vai ser o primeiro chanzo para acabar unha vida libre de medo, que é do que se trata, é eh? unha vida normal como todos merecemos. Pero o entorno é o primeiro que moitas veces as disuade. Polo menos, mm, me supoño que pasará en todos os sitios, pero unha cidade donde, como Lugo, donde eu vivo, que todos nos conhecemos e demais, eh, sigue, por desgracia, imperando unha dobre moral, unha tremenda hipocresía. En, eh, bueno, ás veces máis que o veciño non se entere que realmente esa muller saia desinferno. inferno. Por non falar do rural das localidades máis pequenas, que de efecto se traducen estatísticas, as provincias del Lua denuncian moitísimo menos que a Coruña Pontevedra, por exemplo. É que teñen o terreo prácticamente vetado. Eu, vamos, o que percibo, o que che contan moitas veces, eh, todavía está moi estendida esa costume de que a muller no rural cando se casa vai vivir a casa bueno, dos sogros, pues eh, familia do, do marido, logo. Entón, claro, que pasa? Que cando se dá unha situación de violencia de xénero, a mollera encontrase totalmente aillada, totalmente culpabilizada moitas veces pola familia, e volvemos ao mismo, os condicionantes económicos, laborais, a dónde vai? Date conta que estas mulleres, na maioría dos casos, fan o traballo da casa, as tarefas domésticas, encárganse da casa, dos ogros, dos animais, que fan? A dónde van? E, por outra parte, tampouco hai recursos, nos todos. As mulleres do rural son objetivo prioritario sensible eh, da, da loita contra a violencia machista, pero tamén as adolescentes. Marta. crees que se están eh, repetindo estereotipos que criamos xa pasados nestas novas xeracións? Uh -huh. Non somente se están repetindo, sino que se están intensificando. É eh, espeluznante ver como rapazas moi novas, moi novas asumen como algo totalmente normal, o control... Bueno, por exemplo, non me vin a época das redes sociais, nese sentido, pero agora, pois, pues, que lles controlen o WhatsApp, os móviles, eh, lles pidan a contrasinai das redes sociais, eh, que lles digan como teñen que vestirse, que as controlen para saber se si están na casa, eh, asúmeno como algo normal. É que me quere. Está tan enamorado de min que é que me quere e encontramos tamén con outro problema grave, que estas rapazas, en malia que en algún momento se chegan a detectar que están sendo maltratadas, non se atreven a contarlo na casa. E se por casualidade se atreven, volvemos a requerir o mesmo. E a propia familia, os propios pais de rapazas, moitas veces a que lles di, non vamos contar isto, non vamos denunciar, verás a que se vai liar, vai falar todo o mundo, mesmo alucinante, pero quen te vai querer despois? E por desgrazo escoitas isto. Temos ainda na cabeza, Marta, imposible olvidalo, ese recente acontecemento arrepiante Moraña, ese pai que matou as súas dúas fillas, e unha das demandas do colectivo de víctimas é precisamente que se endurezan legislativamente aspectos como os réximes de visita dos agresores aos fillos e incluso que se retire a custodia, a patria potestade. É que, vamos, eu penso que unha persona que é un maltratador é obvio que non vai ser un bo, un bo pai, é evidente. E por outra parte tamén eh, eu penso que moitas veces a xustiza, os suices son humanos, evidentemente todos erramos e todos temos dereito a tomar decisións bueno, que non son as correctas pero eu sempre digo que non hai mellor barómetro que a propia víctima. Cando unha muller che di, vai vir a por min vaille facer a meus fillos algo escoita porque por desgraza de 100 posibilidades 99 vai estar no certo. Marta Rodríguez, si hai saída, e ti é o vivo exemplo de que, que sí. si hai loitando, sendo moi valiente, obviamente agradecemos e moitísimo que estives esta noite con nos para contarnos a túa historia. A vos por darnos voz. Moitas gracias a vos. Gracias, Marta. Marchamos, quedan agora con Vía U xa saben, con todos os últimos datos desa de manifestación que esta tarde noite percorreu Vigo con ata din, según datos da organización, 200.000 persoas eh, presentes nas ruas da cidade olívica. Nos voltamos mañan a iso das 9 menos 5. Adeus.